que vou facer, que eu creo que o que vos pode interesar é a visión dunha persona que xa leva un tempo máis que prudencial metida no mundo do viño e que coñece un pouco desde dentro cal é a realidade do viño en Galicia e a poder enmarcar dentro do que pasa co viño en España e no mundo. A problemática de toda a Península Ibérica nos grandes números é a mesma. O caso concreto de Galicia, polas propias peculiaridades da nosa terra, que van desde sempre ligadas a unha cousa que condicionou toda a nosa vida, toda a nosa historia, que é a dispersión de poboación, o minifundio e a maneira de traballar a viña, pero o resultado final, que son os viños, e sobre todo o que sostén todo o final, por menos ese é o meu punto de vista, é dicir, o que é a comercialización dos viños é o que pode soportar todo o máis. Se os viños non nos vendemos, e non nos vendemos dunha forma que se poidan cubrir os costos de producción, que, por certo, na nosa terra son moi altos, e non somos capaces de ter ese elemento diferencial que é o elemento diferencial da calidade, pois dificilmente podemos soster o resto do edificio que non é pouco importante na nosa terra, porque temos 5 denominacións de orixe, e todas elas que hai unhos amplos sectores da poboación que deben delas. Por facer así unha breve historia do que é, hai moita xente que non sabe que en Galicia tivemos ou fomos posiblemente o lugar preponderante que hoxe ocupa Francia, ou que os viños de Burdeos ou de Borgoña no mundo, que con razón vos sinela, porque eso é outra, son os que conseguiron, que non é alleo as boas mañas que teñen os franceses para venderse eles mesmos extraordinariamente, pero cando España foi hegemónica no mundo, os viños do Ribeiro foron importantísimos. Eu me ven a cabeza unha enquisa que fixo a revista Sobremesa xa hai mellor 8 ou 9 anos sobre o coñecemento que había das denominacións de orixe en toda España. É feita nos polos remotos en todos os lados e curiosamente o Ribeiro era a segunda. A primeira era a Rioxa, que era como é o imperante, pero non esquezamos que a Xerez, a Comilla, os viños. E isto por qué? En calquer punto da xeografía española, do último pueblo de Aragón ou de Valencia ou onde fora, o viño do Ribeiro lle sonaba. E por qué? Porque eran os viños que eran os máis apreciados, e deu lugar a unha cousa que, se facemos unha pequena reflexión, eu creo que hai moi poucos sitios en Galicia que no sector primario vivan exclusivamente do viño. Ti coñeces ben Leiro e Gadea, ali todo o mundo, de toda a xente, tanto do Ribeiro Lavia como da Noia, como prácticamente vivía exclusivamente do viño, cousa que non se dá en ningún dos outros sitios de Galicia productores de viño. No Ribeiro non hai ganadería, non hai algo de frutales, é unha cousa loca, pero moi marginal. Pero realmente a xente do que vivía era o viño. E isto para min
é o que explica unha das claves principales do que pasou co viño en Galicia. Como sabedes, ou como saben, a finales do século XIX, finales do XX, apareceu a plaga, a filosera, que asolou toda Europa. Se truxeron os patróns americanos que cambiaron completamente o panorama vitícola de toda Europa. Galicia non foi allea, non foi ninguna parte da Península Ibérica. Eso trouxo como consecuencia que o patrimonio vitícola que había en todos os países, digamos, normalizados ou mediterráneos, pues levara uns correctivos moi serios nos que quedou unha cousa para mí importantísima, é dicir, o ancestral atraso económico noso, esa expresión da ocupación da que falaba, explican que ao final de todo iso nos quedara, eu creo que o máis importante que temos na nosa terra, que é o patrimonio vitícola extraordinario que temos. Temos unhas variedades completamente singulares, nosas, autóctonas, e hoxe, que, bueno, que xa temos contrastadas e comparadas estas variedades con outras variedades que, teóricamente, por exemplo, no tema dos blancos, que é importante, cos que foron considerados os viños blancos máis importantes do mundo, pois ninguna das variedades nosas ten nada que envidiarle, pero non só eso, sino que en moitos casos a superan. Pois falo do albariño, falo do pixadura, falo do bodello, falo do loureiro, e todas elas son variedades diferentes e importantísimas. Como decía, a filosofía marcou completamente a historia. Por que? Porque o centro, que era o oliveiro, se introdujeron outras variedades fora, que se chama Jerez, o Palomino, que é a cepa de Palomino, pero que é exactamente a mesma cepa que se fan os viños finos de Jerez. E, sin embargo, o comportamento é completamente diferente nunha zona que fai viños moito máis neutros, teñen unha maduración diferente, o grado alcohólico cambia completamente, pero as variedades son esas. Nos puntos pasou o mismo ca variedade a garnacha cintolera, que é a que é coñecida como Alicante, que ten outras maduracións para isto cambiou completamente o panorama, pero é que no Ribeiro, como se vivía exclusivamente do Ribeiro, se forzou unha situación que foi a que todos nós, cada que temos, a que vivimos. É dicir, que o nome de Ribeiro seguía aí, o Ribeiro seguía o viño que se seguía bebendo, pero as producións e a maneira de que viviran os viticultores da videira cambiou. E se foi xenerando unha cousa que ten moito que ver ca maneira de vivir, pero que se foi asimilando por parte de todo o mundo. E é dicir que mentras os viticultores cobraran a uva bueno, pois todo o que pasaba despois, o que se facía, se se producía moito máis, se se traía viño de fora, non pasaba nada. E pois que decían que a nosa terra, bueno, mexa por hai que decir que chove, recordo eu de neno, que son de Ourense, cando empezou a cousa dura de non comprar de ovos viticultores, bueno, saltaban chispas. Me acordo, por exemplo, a Arnolla, que por conto está de anécdota porque é moi ilustrativa. Debía ter 12 anos ou 13, recordo no periódico local da región, que compraba todo o viño que houbera, estuvera como estuvera. Non me acordo o
o precio era en mollos, porque, bueno, é que senón non sei o que pasaba, pero aquilo podía acabar nada. Entonces, no viveiro se seguiu vivindo do viño, digamos, cada vez peor, e xugándose o que se xogou, que foi a calidade e o prestigio. Que sucedeu nas outras zonas produtoras de Galicia? Pois, como non había esta, digamos, dependencia exclusiva, a viña sempre estuvo ligada a outras actividades, no caso concreto, por exemplo, do Sarnexo, aquí no propio do Mar, en unhas parroquias que hai, ou en Nigrán, pois, o Morrazo, en fin, foi parando con outras cousas, se trouxeron tamén as variedades híbridas como porta-insertos. Hai curiosidades, por exemplo, na zona de Cambados, o chamado Folla Redonda, que é o que se fai o viño de Barrantes, ante aquelas producións maravillosas e ausencia prácticamente absoluta de enfermedades da videira, pois, isto é unha maravilla, se creou unha cultura de facer o viño cunha planta que hai algúns teóricos que hasta sosteñen que non é vitiviniana, porque é un viño que se debería utilizar de porta-insertos. Pero que ao final, como xeneran todas as cosas, xenerou uns adeptos que os ten, que efectivamente lle gusta eso, este xesto que perdía de senileza. É porque había unha acidez latente dura, pero é así. E un pouco este é o panorama, por lo menos a visión que eu teño. En todo isto aparece unha cousa que sempre tivemos, non fomos capaces de vender as nosas cousas o suficientemente ben, pero os nosos grandes genios da literatura, os grandes narradores, sí que cantaban as excelencias dos nosos viños, e nós que somos bastante propensos a mitificar e a convertir en mito calquer cousa que de alguma maneira nos entre por os ollos así de unha maneira que teña unha convivencia generalizada, que é unha cousa que nos gusta. Pois isto pasou por viño, falamos antes dos viños de Santiago. Aquí fomos inventamos viños. Aquí inventouse o Ribeiro. Pero inventouse o Ribeiro moitos anos despois de levar facendo o Ribeiro toda a vida, e o Ribeiro chegou a ser un viño ácido, que tiña pozos por forza cando había que tomar. Se non me gusta en Santiago, no tempo donde estaban os bares de Santiago, prácticamente todos os da Rúa Nova, os da zona que era da policía, o creo, todos aqueles, o de Portas, o San Pablo, eran todos de bodegueros do Ribeiro que iban a vender o viño de Santiago. Os que teñan o viño, Eligio, por exemplo, estaba na entrada da Rúa do Villar, de Tosela, o viño de pequeno, ali detrás, os cuantos se siempre non o querían. Pero non só non quería, sino que lle decían que non era Ribeiro aquelo, porque estaba ali, claro, transparente. Estaba todo o mundo conocido que o viño tiña que ser un viño topo. Viño topo é imposible facer, porque todos os pulsos van hacia o fondo. Se se trasega, como se trasegou o Ribeiro toda a vida, bueno, todos os lados, con cuidadillo, para que queden os pulsos. O viño está claro.
Bueno, creo que isto xerou unha cousa moi curiosa. Entón, aquí, despois de todo iso, empezou unha recuperación, empezamos a ser conscientes da mão de toda esta xente que ilustrou do patrimonio maravilloso que tiñamos. O Albariño se recuperou moi ben porque coincidiron e o Godello. O Albariño e o Godello prácticamente foron paralelos, pero foron da mão de personas, no caso do Albariño, o coñezo moi ben, porque o daquela era funcionario do INEM, que fixo a auténtica revolución, foi un monitor do PPO, naquela época era o responsable, o sea que sei moi ben do que estou falando, porque era o responsable da formación ocupacional da provincia de Pontevedra. Este home, monitor de viticultura e etnoloxía, da mão deles se fixeron o que son as grandes Estado, a do Pazo do Ballón, que despois acabou no caso do narcotraficante, a de Gran Bazán, a Filla Boa, no Rosada, a Garra de Cervera, todas esas viñeron da mão dele, daqueles cursos de viticultura e etnoloxía. Se empezou a facer ben aquel. Me acordo, porque se facemos un pouco de memoria, veredes que non estou dicindo nada que non sea verdad. Estábamos intentando facer os viños ben, presentalos, que se vira que os viños tiñan pai, nai, que tiñan unha marca detrás. Isto era costosísimo. No que era o restaurante Solla de Pontevedra. Un día que viña eu con un compañero meu, que viñamos, que foi a primeira cooperativa de Sisán, de probar o viño, fomos a comer a Solla. No Solla, dixo, ten un Albariño que probei estaba extraordinario, pero estaba limpio. Claro, tiña os aromas limpísimos, xa sabíamos, vamos a ver, este era a cooperativa de Sisán. No, porque era a única que Pepe Solla, o pai, dicía que non, que va. Pero como que non, que estamos aquí metidos neste. Bueno, pero non lle digades a nadie. Porque daquela, si se sabía que viña a cooperativa ou se tiña nome e apellidos do viño, non querían viño. E ao mellor viño se estaba facendo entonces en aquel momento, máis limpio o mellor. Conto estas anécdotas porque eu creo que son bastante ilustrativas do que digo. E deso, ao de hoxe, que xa podemos falar de marcas, de viños coñecidos, de viños que nos poden facer sentir orgulloso daquela, este viño, esta marca, ou de tal zona, ou de non sei que, pois foi un recorrido largo e difícil, no que o Ribeiro, que foi o tal, en ese momento perdeu a partida e que eu creo que afortunadamente está dando un pouco a volta que vai a costar ainda sangue sobre lágrimas, porque os mercados ahora están en outras circunstancias, e esa realidade ten que ir cambiando pouco a pouco, non se pode cambiar da noite para mañá, porque eso vai alterar os precios, vai alterar as calidades, as competencias con outros viños nos que as cousas están facendo cada vez mellor en todos os sitios, pois son cousas de largo alcance. Muitas veces temos non, aquí o que hai que facer é isto, bueno, que hai que facer é isto, vamos a relativizarlo, porque non se pode cambiar da noite para mañá un mercado e os mecanismos que se estuveron utilizando para que un produto chegue de determinada maneira. Un pouco, isto é o que dixo eu nos viños blancos. En todo isto, xa por acabar, porque será que falemos outra cousa, cos tintos, creo que nos blancos que levamos o gran camiño
recorrido, que quedan moitas cousas por facer, pero, bueno, hoxe se sabe xa en todo o mundo onde a xente lle interesa o mundo do viño, que neste rinconciño da Península Ibérica hai unhas castas que se chaman Albariño, que se chaman Treixadura, que se chaman Loureiro, que se fan uns viños de moitísima calidade e con unhas personalidades bastante únicas, e aí creo que é onde debemos profundizar. Hai altibaixos, eu creo que agora estamos un pouco nos momentos baixos, o que non é todo a situación económica, pero, bueno, está andando bastante camiño. Cos tintos, bueno, pois cos tintos eu creo que hai aínda moito recorrido por facer. Pero, por exemplo, quizá máis patente das cousas que se han feito ben, podía estar, sobre todo, eu creo que na variedade mencía, en toda a Ribeira Sacra, en Valdeorras, incluso hasta o Bierzo, que ademais é curioso porque, sendo a mesma variedade, ten comportamentos distintos a medida que subimos polo río Miño, polo Sil hacia arriba. Pero, bueno, hai un recorrido grande que facer. En cuanto ás variedades do Ribeiro, pues parte do mismo, porque habería que ahondar no que son as crianzas, en deixar, recordades, que decían, os niños en Galicia non collen grado, non maduran. E que pasa? Que agora o collen de repente, non? Pasa simplemente unha cousa tan sencilla como que antes, non, o non se está cumprido, non sea que chova se vai a todo o garete. Resulta que, ao mellor, unha semana máis de maduración que lle fai falta, pois é onde se corrixe en esa semana, ou en esos 8 días, os grandes problemas que ten o viño, que os dous parámetros que son a acidez e o grado alcohólico, hai máis, pero que van para ellos. Vai día a día, vai subindo o grado alcohólico e baixando a acidez e as cousas van normalmente ben. E se se deixa madurar ben, e se está a viña, a videira, plantada onde ten que estar, pois se poden facer grandes viños. Bueno, pero por non entrar no tinto, que hoxe tamén, ademais, cada día se faz mellor, hai uns grandísimos tintos en toda digamos, a Europa normalizada, e xa non falemos dos viños do Novo Mundo, de Chile, de Sudáfrica, de Nova Zelanda, que fan unhas relacións calidad-precio que rompen todos os mercados. É un momento difícil. Pero, bueno, isto é así unha exposición, como digo, que me deixaron solo un pouco unha improvisación sobre a marcha. O que se quería facer, que a mí é onde me parece que está un pouco a clave do camiño por onde temos que andar, é a necesidade absoluta, desde o punto de vista de profesionalización do sector. Por que? Porque é o que nos vai a permitir ter presencia nos mercados, ter un reconhecimento de calidade dos viños, potenciar as singularidades dos viños. Estes mitos que sempre fomos moi, tamén que hoy falamos no mundo do viño, que evidentemente a todos nos gustan, non? Este ano saliu maravillosamente ben. Pois non ten que salir maravillosamente ben este ano. Si temos as claves de que é o que se move, como é o proceso do viño, por certo, ademais é o proceso máis natural do mundo, porque se temos un mosto de uvas, é moito máis fácil facer viño que non facelo, porque se podemos facer como queira para intentar que aquilo non ferva, que aquilo vai a empezar a ferver, e se vai a convertir en viño. Depende de como faga, de como se controlen as cousas, pois ou fará ben ou fará mal. Pero cando os nosos ancestros poñen aquí as bodegas ao norte, sabían por que as poñen. Este é o equivalente que hoxe se teña o frío nas bodegas. Pero
estamos falando o mesmo. Non é o mesmo deixar que as cousas transcurran dunha maneira ou obligar, digamos, un pouco a naturaleza que vaya facendo o que ten que facer. Eso empeza por propia, bueno, sobre todo por a viticultura. O que se fai é na viña, non na bodega, como que escollendo as plantas, mimando as plantas, collendo o punto de maduración onde vai a salir o mellor e cuidando todo o proceso de vinificación e presentando ben as botellas e sacando a esencia do que hai aí. E eso eu creo que flaco servicio lle facemos cando vitificamos ou intentamos vitificar. Eu creo que moitas veces máis do que de razón as cousas mal feitas. Comparo, por exemplo, do viño da casa. Da casa de que? As cantidades ingentes de dinheiro que levan ganado algúns. O viño da casa ten casa. Ten casa de xente que se dedica a facer viño da casa. E a darlle unha maneira de funcionar que pasa desde non pagar impostos hasta darlle os aspectos que se queren, bueno, é todo un longo recorrido. Entonces, en esas cousas, que é o fundamental? Eu, desde o meu punto de vista, a profesionalización do sector. E eu, que ahora con vos, o que reclamo, que é o que levo reclamando toda a vida, é o respeto por a xente profesional que está facendo ese traballo. Me gustaría que estuera aquí Evaristo e Arsenio, porque estou seguro que isto sí que vamos a estar completamente de acordo os tres, como creo que estamos, digamos, os brasileiros serios que Galicia hai, que eu creo que son cada día afortunadamente máis. Non sei se vos ouvin ou non, pero así a bote pronto esta é unha pincelada que vos podo dar, que supoño que non terá máis interés que en poda dar. É unha persona que vocacionalmente deixou a súa actividade por dedicarse ao viño, que é o que me levo dedicando os últimos 30 anos. E, bueno, si eso me pode dar algo de autoridade para decir o que acabo de decir, pois este así nos grandes rasgos é o que penso, ou unha pincelada, que evidentemente claro que había que afundar moito máis, pero unha pincelada de como vexo o tema do viño en Galicia, do pasado, do presente e do futuro, que necesariamente é o que vai a pasar por isto. E só unha última visión. Esta profesionalidade leva que hai que facer as cousas técnicamente moi ben. Eso costa cartos. Hai que facela na mal de xente que saiba do mundo do viño, porque cada día se sabe máis, pero non é que saibamos máis, é que sabe todo o mundo máis. Temos que coñecer máis a singularidade dos nosos viños para profundizar nelas e para ter unha cousa diferenciada, que ademais é a forma de facer o país, ser capaces de vender eso fora, e hai que decir así, sin ninguna, temos que vender eso, porque se vendemos eso, vamos a conseguir vender un precio, e eso vai a pasar porque nos permita aguantar todo o máis. Todas estas cousas que tuvemos que un pelego mismo, como nos cando estas historias dos consellos reguladores de que somos os mellores do mundo, de que temos os mellores viños do mundo, de que o viño nos venen a sacar das manos, isto non, é que fulanito se vende todo,
non sei que. Como se esta fora unha cousa que fora allea completamente o traballo ben feito. Pois non vou falar evidentemente de traslado, porque sería máis obvio. Pois se estuvera hoxe a levar isto, estaríalle botando estas flores a Evaristo. Por qué? Porque teñen un viño moi significativo do que hai na Ribeira Sacra. Un viño moi sólido, un viño que ten presencia nos mercados, un viño que está respetado polo sector, e iso creo que merece un reconocimiento hacia que non fai. A veces esta sensación que temos é que un se sente moitas veces cando hasta os políticos e todo o mundo pensan, fan creer que se vendemos o viño fora ou se estamos abrindo mercados que parece que temos os importadores americanos a porta e que os botamos a patadas. Oi, señor Macron, usted non veña esta semana que ven que tú non faz nada por un viño. Hai que, os aí nos mercados exteriores son moi exigentes, hai que traballar, hai que ter equipos que vendan fora ese ingrediente, que eso se non me corresponde a mí falalo, vamos a olvidarnos porque para vivir non quero facer ninguna ilustración religiosa, pero para vivir como Dios manda pasa, a miña opinión, por esta profesionalización da que falamos. Non se me ocurre nada máis que estar a vosso dispor para contestaros muitísimo gusto a calquera cousa que tenga